Boas noites, tal e como se agardaba, a neve fixo acto de presenza. Dende a noite, as folerpas comezaron a caer nas zonas de montaña e dificultaron o tráfico no Cebreiro, na Fonsagrada e en Folgoso do Courel. No resto da provincia só caeu auga neve por momentos. A Deputación mobilizou 46 operarios e 21 máquinas, entre elas 12 quitaneves. A Xunta de Galicia suspendeu o transporte escolar este mércores e mañá xoves para os concellos do centro e do sur de Lugo. Na montaña tamén suspendeu as actividades extraescolares. Ademais, o mal tempo impediu mobilizar un helicóptero para asistir a unha ferida na Fonsagrada. A Garda Civil detivo en Sarria a un home de 61 anos de idade por un suposto caso de abuso sexual a unha peregrina alemá que realizaba o Camiño de Santiago. Ao parecer, os feitos ocorreron na tarde de onte, cando o detido abordou a unha peregrina de 24 anos de idade e nacionalidade alemá. Tentou ubicala e fíxolle tocamentos. A muller denunciou os feitos no cuartel de Sarria e a Garda Civil detivo o presunto agresor e levouno aos calabozos. A xuíza Pilar de Lara ordeou este luns un rexistro na Cámara de Comercio de Lugo por presuntas anomalías económicas nos anos 2010 e 2011. Rexistraron a sede ubicada en Ramón Ferreiro e tamén as oficinas que ten a Cámara na UNED. A xuíza Pilar de Lara ordenou o luns un rexistro na Cámara de Comercio de Lugo, un informe de fiscalización do Consello de Contas de febreiro de 2015 no que sinalaban múltiples anomalías durante os exercizos de 2010 e 2011. Foi o detonante de que a Fiscalía lucense denunciase a situación. Foron rexistradas as sedes da Avenida Ramón Ferreiro e as oficinas que a Cámara ten no edificio da UNED en Lugo. O traballo demandado desde os xulgados lucenses estendeuse dende a mañá do luns ata ben entrada a madrugada do martes. Desde a Cámara de Comercio non quixeron realizar declaracións respecto do tema este mércores. Os delitos aos que se poderían enfrontar os responsables da Cámara refírense a malversación de caudaus públicos, alzamento de bens, contratacións ilegais, fraude nas subvencións, administración desleal ou apropiación indebida. Polo momento non hai imputados nin detidos. O escrito emitido polo Consello de Contas apreciou diversas irregularidades nas xustificacións dos orzamentos, os honorarios aos directivos, as contratacións de servizos a empresas sen realizar ningún concurso público e cuestionables gastos de viaxes e comidas, entre outras. Un exemplo é que o informe de contas enumeraba os 31.638,31 euros que cobrou unha empresa do exdirector xerente da entidade durante os exercizos mencionados. A adxudicación otorgouse sen convocar concurso algún. O sistema de control interno da Cámara presentaba diversas deficiencias, segundo contas, debido a que non se realizaban mediante un órgano específico, senón que era a directiva quen se autoexaminaba. Os 10 acusados de introducir cocaína procedente de Sudamérica negaron onte os feitos no xuízo e alegaron que recibiron presións da Garda Civil para que confesaran os feitos. Os 10 acusados de introducir 14 kilos de cocaína en Galicia con destino a Lugo e procedentes de Sudamérica negaron onte no xuízo todos os feitos que lles imputa a Fiscalía. Tamén dixeron que os axentes da Garda Civil os presionaron para que confesaran que formaban parte dunha organización adicada ao tráfico de droga. Segundo publica hoxe El Progreso, algúns dos arrestados recoñeceron no seu día que traficaban con estupefacientes, pero onte na vista desdixéronse e negárono. De feito, o presunto líder da organización dixo que recibiron un trato degradante cando os arrestaron. A Fiscalía acusa o líder da banda de organizar a compra de 14 kilos de cocaína en Sudamérica. Segundo o fiscal, el e o seu socio viaxaron no 2008 a Argentina con outro home de orixe colombiana para mercar droga. Despois, enviárona oculta en engranaxes industriais a España. Mandárona a unha empresa con sede en Culleredo. O xerente desta empresa, segundo a Fiscalía, prestouse a dar a súa dirección a cambio duns 20
de 1.000 euros, aínda que onte dixo que non sabía que os paquetes recibidos contiñan droga. No marco desta operación detiveron a outras 7 persoas. Todos eles están acusados de formar parte dunha banda e de distribuir droga a pequena escala. No xuízo, todos negaron os feitos. No seu escrito de acusación, o Ministerio Fiscal pide para o líder 12 anos de cárcere, ademais de diferentes penas para os demais. Tamén lles impón diferentes multas que suman 4,5 millóns de euros. Un día máis temos que falar de roubos e vivendas da cidade. Neste caso, o obxectivo foron 2 pisos do mesmo edificio da Rúa Rei Don García. Diñeiro e xoias. Estes foron o obxectivo dos ladróns que o pasado luns actuaron en 2 pisos do mesmo edificio ubicado na Rúa Rei Don García. Os cacos actuaron de xeito rápido e con axilidade e deixaron todo revolto, ademais de facerse co seu botín. Segundo publica hoxe El Progreso, os roubos ocorreron entre as 12 do mediodía e as 2 da tarde nun terceiro e nun cuarto piso do mesmo inmoble. A alerta saltou cando un menor que vive con súa nai voltou para a casa e a atopou aberta e con todo revolto. No outro piso, no que roubaron, tampouco había ninguén entre esas horas, polo que os veciños están asustados e temen que os estiveran vixiando. Reforzan a súa hipótese co argumento de que no edificio tamén hai pisos ocupados por estudantes que a esas horas tampouco están na casa e, sin embargo, os ladróns non entraron nas súas vivendas. A policía, sen embargo, manexa outras hipóteses e cree que os cacos só comprobaron que as casas estaban baleiras chamando ao timbre. Despois, usaron o método do bumping para entrar. Os axentes alertan da dificultade que entraña de ter a membros deste tipo de bandas, xa que só buscan diñeiro en efectivo e xoias, obxetos dos que é doado desprenderse ou revender. A alcaldesa de Lugo, Lara Méndez, dixo hoxe que agardarán a que Intervención deu seu visto e prace á proposta de relación de postos de traballo antes de proceder á súa aprobación. De non ser así, dixo que traballarán nunha nova proposta con máis calma e que a súa aprobación quedaría para o ano que ven. Vamos a ver qué dice o informe de intervención. En función de eso, pues miraremos de cómo seguimos abordando pues esta situación de como levar adiante pues, un documento que xa digo para nós, para o Goberno, é un documento importante porque nos permite pues, ter maior agilidade para dotar de persoal e o Concello e moitos servicios necesarios e que nos sirve despois tamén pues, para que os propios traballadores poidan ter por tanto unha promoción horizontal e vertical que é outra das cousas que nos permite despois a RPT. Creemos un documento importante, despois seguiremos pues, traballando en él. Nos, evidentemente, quixemos darlle premura para poder vinculalo pues, ao orzamento, que temos pues, a situación que xa temos comentado en distintas ocasións, de non ser así, pues, seguiremos traballando en ese documento pues, no, pues xa de forma máis pausada de cara ao vindeiro exercicio. Os populares denunciaron hoxe que 3 meses despois do acto vandálico que rematou coa estatua de San Vicente no Chan, o Concello de Lugo sigue sen dar ningún paso para a súa rehabilitación. 3 meses despois do lamentable incidente do derrubamento da estatua de San Vicente, sigue sin avances porque temos un goberno municipal totalmente despreocupado e totalmente paralizado e que non é capaz de solucionar algo tan simple como encargar a restauración desta estatua. 3 meses despois sigue sen haber ningún tipo de avance. Sigue a estatua nas naves dos bombeiros, sigue a estatua ali tirada sen ningún tipo de protección, sen ningún tipo de avance na súa reparación e sen ningún tipo de solución. A pesar de que o Concello de Lugo xa conta co informe favorable, ca autorización favorable da Xunta de Galicia, que ademais a Xunta de Galicia aí sí que se comportou de xeito correcto, dando no menor prazo de tempo posible esa autorización. Por tanto, aquí o único responsable desta parálisis segue sendo, como case sempre, o Goberno municipal incapaz
incapaz sequera de solucionar temas tan sinxelos e que importan tanto a cidade como esta, unha fonte emblemática que a poucos días da Semana Santa sigue sen estar no seu sitio e, sobre todo, o peor de todo, sigue sen comezar a súa rehabilitación e a súa restauración, algo tan necesario. O BNG propón a creación dunha escola municipal de teatro no vello cárcere. A edil do BNG, Maite Ferreiro, explicou que esta proposta xa a levaban no seu programa electoral. O BNG, no noso programa electoral, levábamos a creación, a impulsar a creación dunha escola municipal de teatro para a nosa cidade. Estes días estamos vendo onde as actividades culturais de teatro na rúa e en distintos ambientes está aumentando a súa presencia aplaudida por moita xente da nosa cidade, incluso de visitantes, e por iso creemos que é o momento de que o Concello tome esa decisión, cree un orzamento, faga unha partida orzamentaria destinada á creación desa escola municipal de teatro, tendo en conta ademais que agora imos ter dentro de nada dous edificios novos que se van a poñer a funcionar e poden recoller todas esas actividades e incluso axudar a que os grupos de teatro profesional e aficionado que son da nosa cidade dispoñan de espacios axeitados tanto para ensaio como para estrenar e facer que o teatro sea algo accesible para a nosa cidade. Temos que ter en conta, ademais, o éxito da recentemente creada a Escola Municipal de Música. Isto foi todo polo de agora, pero voltamos nuns minutos con toda a información deportiva, así que non se a perdan. Boas noites. A Gran Muralla, unha das sete maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. Ou si que vos tomades as cousas con calma, máis de 2000 anos, mi madriña. O 14 de maio a cidade acollerá a súa primeira media maratón que se marca como obxectivo reunir a 1.500 corredores. É unha cita organizada polo xornal El Progreso en colaboración co Concello de Lugo. Lugo acollerá o vindeiro 14 de maio a medio maratón CIAE de Lugo diario El Progreso, unha cita que é unha bella demanda dos afeccionados ao atletismo na cidade e que en menos de 2 meses será toda unha realidade. O certo é que a afección ao running aumentou exponencialmente nos últimos anos na cidade, polo que esta aposta del Progreso e o Concello de Lugo quere colmar as exixencias dos afeccionados ás probas de fondo. El Progreso e o Concello de Lugo somos dúas entidades moi implicadas co deporte local. Xa dende hai anos vemos colaborando na carreira Lugo Monumental, xa apostando por running dende hai anos. Hemos ido vindo que o running ha ido medrando en aficionados, han ido aumentando as probas en Lugo e que víamos a demanda dunha proba máis exixente como pode ser a medio maratón. Entón, puxémonos as dúas institucións a traballar e como resultado temos para o 14 de maio esta convocatoria da medio maratón Cidade de Lugo, que esperamos que sexa un éxito e satisfaga as necesidades da afección ao running que hai na cidade. O xornal El Progreso volcouse totalmente na organización desta proba, un interese que agradeceu a alcaldesa de Lugo. Lara Méndez destacou a gran colaboración que brindaron dende El Progreso neste eido e noutros que se celebran ao longo do ano. Esperemos ter moitísima aceptación, que haxa moita xente que participe en esta primeira medio maratón, que, como decía Branca, nos corroboramos, suscribimos todas as súas palabras, e esperemos que sexa un paso máis nas iniciativas deportivas. Eu volvo a incidir que me gustaría agradecer a iniciativa do Grupo O Progreso, porque máis aló da súa parte informativa, de comunicación e difusión,
é un medio, un grupo, no que sempre se implica con todas as actividades que fai a cidade de Lugo, e por iso tamén ese agradecemento por implicarse nunha cidade no seu desenvolvemento. Como ben decía, en ese Lugo Monumental, ou en este caso ahora coa medio maratón, pero que vai máis aló o seu compromiso co aniversario da muralla, co respecto e o incentivo ao medio ambiente, con a loita contra o cancro, con o banco de tapós, é dicir, con esa parte social, medioambiental, que desde o Concello tamén son dous eixos fundamentales vertebradores do noso municipio. A saída da carreira será o 14 de maio ás 10 da mañá dende a Praza do Ferrol e os participantes terán que dar varias voltas a un circuito que percorrerá a Ronda da Muralla e a Avenida de Ramón Ferreiro para situar a meta na Praza de Santa María. Esta mañá abríronse as inscripcións, que terán un custo de 8 euros nun primeiro prazo e de 12 euros no segundo, que se activará cando se achegue a data da proba. Unha cita que ten un límite de 1.500 participantes. E o Cafés Candelas Breogán recibiu venres o Básquet Coruña. Con Tito Díaz como adestrador, este rival gañou todos os encontros que disputou no Pazo. Está siendo una semana especialmente mala, una de las peores de la temporada. Tenemos a Juan Fernández con un esguince en un dedo del pie, que vamos a ver la evolución que tiene en los próximos días, pero más que duda para el partido. Tenemos a Salva Arco, muy tocado de un gemelo, ya le pasó en el partido de Melilla y desde entonces lo arrastra un poco. Rafa Huertas también tiene problemas en el tendón de Aquiles. Jonathan Guilin está enfermo, está en la cama. Thomas Borple sigue tocado del hombro. En el partido contra Melilla sufrió otro golpe en el mismo sitio y no ha entrenado en toda la semana. Vamos a ver si de aquí a mañana pasado está un poquito mejor y nos puede echar una mano en el partido. Hay que estar muy atento porque lógicamente él sabe las circunstancias que pueden rodear a este partido y lo que puede pasar en este pabellón, ¿no? Por lo que me llega, ¿no? Digamos que él está preparado siempre para que en los minutos finales en el pabellón pueda haber ese atisbo de duda, ¿no? Y aprovecharse de esa circunstancia, que es lo que más quizás nos puede preocupar, ¿no? En el que, ellos son un equipo que normalmente se cierra mucho, concede mucho tiro de 3 puntos y el hecho de llegar a un final donde se puedan generar dudas y podamos dejarnos llevar un poco por las inseguridades, se puedan aprovechar de ello. Isto foi todo por a nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do Grupo El Progreso galiciae.com. Que teñan moi boa noite de Ica mañá. A Gran Muralla, unha das sete maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. Iso sí, a vosa é máis longa. A muralla, digo.